Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda, ou se queren tamén en internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda, nesta xornada de xoves día 11 do mes de xuño, no que llesimos a falar de que hoxe, os que nos sigan o informativo do mediodía, están a tempo a que os seus fillos, os máis pequenos da casa, poden ver o Alquimista, mellor dita, a Alquimista, teatro e música, hoxe xoves na Biblioteca Municipal. Falaremos deso, como tamén onte, día 10, abriu o Parque Acuático e o sábado 20 abrirá a piscina municipal da Silva. Esta fin de semana son as festas do San Antonio en Cerceda. Falaremos das fogueiras do San Xoán, en este caso de que teñen que comunicala previamente. Falaremos do verán saudable que comeza na xornada de hoxe, sigue aberto o plazo para anotarse os campamentos de verán, e falaremos tamén das axudas á escolarización que están a dispor de aqueles que queran solicitalas. Haberá festas tamén en Queixas en 2 fins de semana e remata varias obras que estaban executándose no Concello. Onte fomos a miralas e tivemos oportunidade de falar delas e de outras cousas co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Falaremos tamén da formalización da plaza dos cursiños de natación na piscina climatizada, da ITV de Maquinaria Agrícola, do programa de benestar en balnearios e da Escola Infantil Municipal, a listaxe provisional. En canto tempo, para mañán continuaremos con tempo anticiclónico e voltarán a subir as temperaturas. Hoxe xoves, día 11, aqueles que queiran e nos sigan no informativo do mediodía están a tempo a que os seus fillos, os máis pequenos da casa, a partir de 7 anos podan ver unha bonita representación teatral e musical e ademais tamén teñan merenda. Este xoves ás 5 da tarde, hoxe ás 5 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda, con entrada gratuita, estará a Alquimista. En este caso, como sinopsis, decirlle que se trata de pócimas, plantas e libros que moran cobixadas nos protagonistas, usando procedementos experimentais e mezclas explosivas, van a practicar a chamada alquimia moderna. A Alquimista é unha peza de teatro e de música a cargo de Martiño Mato e Cristina Collazo, donde reivindican, por un lado, o papel da muller na ciencia e, por outro, o uso do galego no terreo científico. É unha actividade pensada para nenos e nenas a partir de 7 anos. Haberá merendas. A Alquimista, hoxe ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal de Cerceda. Onte abriu unha nova temporada do Parque Acuático de Cerceda, vai a estar aberto ata o mes de setembro, e decirlles que na xornada de onte xa houbo excursións de colexos que anticiparon un pouco o remate do curso. Pero o máis forte comenzará a partir de mañán e da próxima semana, donde xa son moitos os colexos, AMPAs e asociacións que teñen confirmadas as visitas o Parque Acuático, que ademais todo indica que o tempo vai acompañar para disfrutar desta instalación emblemática acuática e de lecer que temos aquí en Cerceda. Como novedad, reinsistimos, o goberno neste ano vai a subir, ou subiu xa a tasa do Parque Acuático en 2 euros para os adultos, os máis pequenos quedarán co mesmo precio, de 5 a 12 anos tamén ten subida. E despois tamén recordarlles, seguindo a falar de instalacións acuáticas que temos no Concello de Cerceda, que a piscina municipal da Silva, vai a abrir o sábado 20 de xuño. Sábado 20 de xuño abre a piscina municipal da Silva e, como novedade este ano tamén, vai a ter unha tasa de 2,5 euros por día, ata de agora era gratis, agora será de 2,5 euros o día, pero todos os que estén censados no Concello de Cerceda quedarán exentos de ese
pago. Quedarán exentos do pago da taxa municipal de 2,5 € os empadroados en Cerceda. O resto terán que abonar 2,5 € por día. Para os empadroados en Cerceda se lles entregará un carné de acceso específico. Falamos das festas do San Antonio en Cerceda esta fin de semana. Pasado mañán sábado e o domingo se celebra no campo da feira de Cerceda o San Antonio. A Comisión de Festas de Cerceda, da parroquia de Cerceda, xa ten todo preparado para celebrar o sábado. Este sábado, día 13, comenzarán con dianas e alboradas pola mañán, logo haberá misa na honra ao San Antonio a 1 da tarde e a partir das 2:30 aproximadamente comenzará xa a sesión Vermú. Pola tarde deste sábado, a partir das 6, terá lugar a primeira edición do Gran Prix de Cerceda. Equipos de 6 a 10 xogadores de todas as edades, con xogos variados adaptados ao grupo, premio para os mellores equipos, e decirlle que eso será ali mismo no campo da feira de Cerceda pola tarde deste sábado. Logo pola noite, a partir das 11, haberá unha gran verbena coa orquesta Fania Blanco Show e Disco Móvil Impacto e o DJ Bermúdez. E logo o domingo, este domingo que ven, día 14, xa tamén a partir das 10 da mañán con dianas e alboradas, a partir das 2:30 será esa macro sesión Bermú, o dúo deluxe e o DJ Javi Eiroa para poñer o punto final ás festas do San Antonio en Cerceda, e despois máis adiante serán xa o mes que ven as festas do Carmen en Cerceda, no que, como novedade, haberá atraccións sin ruído ata as 9 da noite para que as persoas con autismo ou con baixa tolerancia ao ruído poidan disfrutar das festas. Outra festa que temos aí inminente é a do San Xoán, as fogueiras do San Xoán. Esa celebración que é na noite máxica do 23 ao 24 deste mes de xuño, todos aqueles que queiran facer fogueiras teñen que comunicalo previamente. Esas comunicacións teñen que facelas a través, si queren, do correo electrónico medio.natural@cerceda.es ou chamando o teléfono de Medio Ambiente do Concello polas mañás, que é o 881 04 67 76, e si queren presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. O plazo remata o próximo día 19 de xuño para poder comunicar as fogueiras. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data, se queren facer fogueiras, deben solicitar permisos de queima chamando o 012. A actividade de verán saudable comeza hoxe. O Concello de Cerceda activou un ano máis o verán saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Xa comezou hoxe pola mañán porque é martes e xoves en 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde de 8 a 9. Farán actividades como zumba, andaina, xogos tradicionais, aquallín, ximnasia de mantemento, etc. Comenzaron xa hoxe xoves, día 11 de xuño, e van a rematar o día 3 de setembro. Se teñen calquera dúbida ou queren sumarse, poden chamar o teléfono 981 68 60 68, que é o teléfono de Servicios Sociais do Concello. Continúa aberto o plazo para os campamentos de verán. O Concello de Cerceda volve a organizar 2 campamentos de verán para conciliación na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata os 14 anos. O plazo está aberto ata o próximo 16 de xuño, é dicir, ata a próxima semana continuará aberto o prazo para pedir praza nos campamentos de verán. Decirlles que hai 5 quendas. Comenzará a primeira o 25 de xuño, comenzará a primeira quenda o 25 de xuño e se prolongará ata o 2 de setembro en 5 quendas. O horario é de luns a venres, de 9 da mañán a 2 da tarde, agás festivos. Existe a posibilidade tamén de un horario ampliado, de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda será de 50 € ou de 70, dependendo do horario, se queren horario ampliado, e os irmáns na mesma quenda pagarían 30. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, etc. Tamén cociña, obradoiro de cociña,
e decirlle que terán merenda a media mañá. En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal. En As Silvas será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo para escribirse, lembren, remata o próximo día 16 de xuño e teñen que facelo ou ben no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Sigue tamén aberto o prazo para pedir as axudas á escolarización. Son unhas axudas que dá o Concello de Cerceda para libros de texto, vestuario básico e material escolar. Estas axudas municipais son para o vindeiro curso 2026-2027. Foron publicadas xa as bases que poden consultar na páxina web municipal ou no rexistro na planta baixa do Concello. O plazo para solicitar esta axuda rematará o 22 deste mes de xuño. O 22 de xuño será o último día. Lembren que se subvencionan a estudiantes do Concello de Cerceda que estén matriculados en infantil, no segundo ciclo, en primaria, secundaria, bacharelato ou ciclo formativo grao básico ou grao medio. Subvenciónanse gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, de vestuario básico, entre outros. Se queren ter máis información tamén poden contactar co Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68. En apenas 2 fins de semana son as festas en Queixas. As festas do Carmen en Queixas son o 20 de xuño. A Comisión de Festas de Queixas preparou xa un cartel para o 20 de xuño a expensas de que despois en setembro teñan as súas festas grandes. Decir que a Comisión de Festas, antes de falarlles do cartel, este domingo, día 14, volverán a estar no Bochinche de 12 da mañán a 2 da tarde para todos aqueles que queiran colaborar coas festas e ademais tamén tomar algo. O cartel, o sábado 20, pois comeza a 1 da tarde con misa na honra Virxen do Carmen para logo ás 2 ter unha sesión vermú co dúo Deluxe. Logo a partir das 10 da noite, verbena co dúo Deluxe e coa orquesta Alianza. Falámosles agora de remate de varias obras. Continuamente estamos informando de obras que van rematando, moitas delas do POS da Diputación. En este caso, na xornada de onte, pois remataban e eran entregadas as obras de un muro en Picardel, en Meirama, de unha pista en Pontoxo, en Encrobas, e tamén da pista de Piñeiro a Sandián, en Rodís. Para ver esas obras e a entrega das obras, ali estiveron presentes o Concelleiro de Obras Francisco Boquete xunto con técnicos municipais e tamén, en este caso, imos a falar co alcalde Juan Manuel Rodríguez, que estivo con nós para facernos un balance desas obras, de outras máis que se van a facer, e tamén incluso falamos con el da limpeza de cunetas. Hoxe vaise proceder a facer a ata de recepción dunha obra titulada Camiño nas Encrobas, para a cal temos financiamento por parte da Deputación Provincial da Coruña, e eu quixera en primeiro lugar comezar poñendo en valor esa gran axuda que se ven facendo en materia de investimentos por parte dunha institución, non os esquezamos, gobernada con presidencia do Partido Socialista. O certo é que esa aposta pola inversión nos últimos anos se ven acrecentando. Eu creo que hai un dato que é extremadamente significativo e que fai que esa realidade sexa palmaria, que é o de que no ano 2024 o nivel de investimento incrementouse un 82% con respecto ao ano 2023, non os esquezamos, ano electoral. No ano 2025 incluso se duplicou con respecto a esa cifra do 2023. Está claro que os prezos se van incrementando, iso tamén é certo, pero ainda así non na diferencia na cal se incrementou a porcentaxe de euros destinados a investimento por parte do Concello. En moitas áreas, tanto en edificios municipais, podemos poñer en valor a Aula da Natureza, a obra que se está facendo agora tamén no Centro Social de Meirama e incluso moi especialmente a ampliación da escola infantil, por citar casos, en saneamento, con máis d'1 millón de euros que se van a executar, que se prevén executar, algúns deles xa executados, como co exemplo da depuradora de Meirama neste mandato en materia de saneamento, coas instalacións deportivas ás que tamén se está dando un impulso e, por suposto, cos accesos, como ven sendo o caso do que se vai a recepcionar hoxe, que é ese acceso de Sandián a Piñeiro, en Rodís, ese acceso tamén en Pontoxo, nas Encrobas, e ese muro en Picardel, nun conxunto de proxecto que ronda os 38.000 euros
e que desde logo creemos que vai ser tamén moi ben recibido polas veciñas e polos veciños, que ademais calquera dos tres casos foron peticións que viñeron aquí a trasladarnos ao Concello e que nós, coa maior celeridade posible e, sobre todo, da mellor maneira e o mellor executado posible, tratamos de levar a cabo. Nós tratamos de levar un ritmo que sexa continuo, un ritmo que non responda a necesidades demoscópicas. Eu creo que hai algo que é significativo, que é sintomático, que é o feito de que eu creo que prácticamente en calquera día en Cerceda se pode ver unha pala traballando. Iso é algo moi importante, ao igual que é importante o feito de que este verán tamén rematará esa obra das placas fotovoltaicas. É curioso que eu ás veces fíxome nas redes sociais e onte, cando se falaba da ampliación do parque acuático, a demanda, a crítica máis presente polas visitantes e polos visitantes de fora era o feito de que non teña auga quente, que é algo que se nos trasladou e que nós pois que tratamos de impulsar. Ademais, con ese aforro é cunha obra, non o esquezamos, 100% financiada polo Goberno de España a través do Instituto de Transición Xusta, Ministerio de Transición Ecolóxica. Falar tamén que nos próximos días, probablemente na próxima semana, comezará a obra do aparcamento de Meirama, ese aparcamento en torno á zona da igrexa, que tamén é unha demanda veciñal moi importante e que acaba conformando un impulso importante que se llevan dando esa parroquia neste mandato e que ademais hai que recoñecelo, era moi necesario. Por último, alcalde, tamén é moi necesario e se está vendo como se fai a limpeza das cunetas, algo que se ven facendo de xeito periódico, unha demanda dos vecinos. Sí, este ano incluso comezamos máis cedo. Nese sentido tamén quero agradecer por parte da Xunta de Galicia a cesión dun tractor que nos está permitindo facer apoios adicionais en determinados momentos, e creo que se ben foi ben recibida toda a labor que se leva a cabo de desbrozo nos últimos anos, incluso este ano se vai a valorar dun xeito máis favorablemente polos veciños e polas veciñas. Verémolo e teremos tempo a falar deso. Pois era o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, falando para a televisión municipal. Agora imos a cambiar de tema para falarlles dos cursiños de natación, porque decirlles que durante todo este mes de xuño, ata o 30 de xuño, teñen de plazo para formalizar, para inscribirse e formalizar a plaza que xa teñen concedida para a piscina climatizada, para os cursiños de natación. Todos aqueles que renoven praza, que solicitaran nova praza, teñen agora todo este mes de xuño ata o 30 de xuño para formalizar esa praza. Teñen que facelo de xeito presencial na planta baixa do Concello de 9 a 2 ou, se queren, pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. En canto a ITV de maquinaria agrícola, vimos falando delo porque todos aqueles que estén pendentes delo, que sepan que no mes que ven poden pasar a ITV de maquinaria agrícola en Cerceda. En concreto será na Silva. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola da empresa Supervisión e Control vai a estar na Silva dende o 27 ao 31 de xullo. Será no campo da Feira das Nenas da Silva. Se queren solicitar cita previa, poden chamar ao teléfono 981 92 80 80 ou a través da web www.sicitv.com no apartado de cita previa. E todos aqueles tamén que se queiran sumar ao programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia, un programa de Benestar en Balnearios que é unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia. Consiste en estadías de 10 días en régimen de pensión completa, con aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, con quendas que van dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro a escoller. Está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. O prazo de inscripción vai a rematar o próximo día 27 deste mes de xuño. Se queren ter máis información ou que axuden a tramitalas, volvemos a falarlles dos servicios sociais da terceira planta do Concello e do teléfono que poden chamar 981 68 60 68. A ese mismo teléfono poden chamar se teñen algunha dúbida na listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillavans para o próximo curso 2026-2027. Foron nas diferentes edades, en 3 anos, en este caso de 0 a 1 anos, foron 3 as solicitudes de plazas, quedaron libres pola mañán e pola tarde, quedaron plazas libres. Tamén quedaron plazas libres pola tarde, de 1 a 2 anos, 28 admitidos,
Prazas libres tamén pola tarde, de 2 a 3 anos, 20 admitidos, todos pola mañán. Decir que agora están en tempo de presentar alegacións ou reclamacións. A partir do día 15 deste mes, e ata o 30, ata que remate o mes, é cando teñen que formalizar a matrícula. Para elo teñen que presentalo, a documentación presentala no Rexistro Xeral do Concello polas mañáns de 9 a 2, documentación, por exemplo, a confirmación da matrícula, un contrato debidamente asignado que deberán recoller no Departamento de Servicios Sociais, un certificado médico, DNI das persoas autorizadas para recoller o menor na escola infantil e a cartilla de vacinación. En caso de que non formalicen durante ese tempo a matrícula, pois perderían o dereito á plaza concedida. Rematamos co tempo. Galicia vai a continuar durante mañán venres baixo a influencia claramente anticiclónica, con entrada de aire cálido e con circulación marcada de vento do nordés. Con esta situación, mañán agardamos ceus moi despexados, con nubosidade de tipo alto, pero que non impedirán o paso do sol, e as temperaturas van a ter un moderado ascenso, con valores por riba dos 34 grados en moitas zonas do interior de Galicia. Para a nosa zona rondaremos os 26-27 grados e os ventos sopran de leste-nordés moderados en xeral, que poden ser fortes na costa. Pois con esta suba importante de temperatura rematamos o informativo. Mañán voltamos. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.